Si solo conocedes unha canción de Grande Amore, estadísticamente é esta. Eso é, que alguien se emocione como a Cantame, por favor, que alguien se emocione. Ainda que sea por... Eso é. Vamos a necesitar... Prima Twitter, sí que é prima Twitter, Jorginho, como é. Foi bom. Vamos a necesitar, si pode ser, bueno, non... Cago en tal. Non tienes remedio, que está carísima. Si podemos facer que este círculo de aí seja un pouco máis grande, si é posible. Ok. Estamos todos, si é todo. Vale, ok. Porque como que dan moito máis a tope os deste lado que os deste, pero exageradamente. O en contra ali que é o paradójico. Que curiosa é a vida, Vale, ok. Entonces, vamos a necesitar a mítica que cando rompa a canción vos choquedes. Por si é terminología moi interna, cando rompa cando empeza a batería, que nos choquemos o máis violentamente posible dentro de... Wow. Hombre. E despois, en algún momento non, na terceira estrofa, por se acaso de escuchar, eu baixarei a tirarme. Si me pode coller a alguén, vale, sería un detalle. Vale, non sei, sí. Pagaría moitos cartos por ser unha persona de Alemania e que me cadrase de estar ahora aquí. ¿Qué es? ¡Ojo! Oye, qué bonito. Grave, a tope, Bueno. ¡Damos de logo! Pero que conteste alguien, por Dios, ¡damos de logo! ¿Sí? Vamos aí, cando queira María. Un, dos, tres, Bueno. Está se acabando o día, e ahora cando estou tranquilo, ahora cando me xo claro, o tempo foi feito para gastarlo, e sigo
ok.